O conselleiro de Economía, Empresa e Innovación, Francisco Conde, visitou esta mañá o Parque Empresarial de Espiñeira, un dos 51 polígonos en toda Galicia que resultaron beneficiarios das axudas postas en marcha pola Xunta, de cara a impulsar proxectos de acondicionamento e mellora de equipamentos. En concreto, o Parque de Espiñeira obtivo dúas axudas, cuxo importe supera os 183.000 euros, que permitirán a mellora da pavimentación, da sinalética e tamén das beirarrúas, así como a instalación de colectores de lixo. Traballando nesa mellora da accesibilidade, mellora tamén da sinalética, neste caso tamén de forma concreta mellora dende o punto de vista de actividade de reciclaxe do diferente lixo que se vai xerando neste polígono. Creo que nese sentido Boiro sigue demostrando a súa capacidade de iniciativa, no seu momento tamén coa habilitación dun viveiro industrial que está permitindo que hoxe en día se podan desenvolver actividades de emprendemento, actividades tamén de formación, e neste caso con este investimento. Durante a visita o conselleiro mantivo tamén un pequeno encontro co alcalde José Ramón Romero e con representantes da Asociación de Empresarios do Polígono, que serviu tamén para recoller algunhas das principais demandas aínda pendentes no parque empresarial, como é o caso do seu peche perimetral, ou mesmo a mellora da seguridade. Unha delas é ir ao cierre perimetral, porque moitas das naves non teñen acceso pola parte de atrás das instalacións e en caso de incendio pois é moito máis fácil de abordar o incendio, e aparte é un cierre perimetral do polígono para evitar pois os roubos e iría dotados tamén con cámaras ese cierre perimetral. E tamén algo que se lle pide agora ao conselleiro pois é zona de aparcamientos, porque xa están ocupadas na súa totalidade todas as parcelas. Estamos vendo que están chegando grandes industrias, por exemplo Gealsa está facendo dúas naves e acaba de facer unha cámara frigorífica, e a cantidade de persoas que van a acceder ao polígono agora en un breve tempo vai ser moi grande e temos falta de espacio. O Concello ten varias parcelas e a nosa intención é habilitar esas parcelas para aparcamiento dos traballadores que veñen a traballar ao polígono.